Novo ataque mortal de velutinas en Galicia, o segundo caso en apenas unha semana. Desta volta sucedeu no concello coruñés de Curtis. A vítima é un home de 76 anos, concelleiro do municipio veciño de Irixoa. Estaba a rozar nunha leira cando sufriu as picadas mortais. Outra persoa que estaba con el nese momento alertou os servizos de emerxencias, pero xa nada puideron facer por lle salvar a vida. Tiña un obreiro con el. E dice que dixo o obreiro, mira, vaite diante cortando, pero xa vou co trator. Pero xa lle berrou, chama rapidamente que me chamaron que me morderon as velutinas. Pero foron miles delas, según contaba o obreiro. Baixou do trator xa mareado, entonces avisou o compañeiro chamou o 112, movilizaron o helicóptero, a nos chamaronos para sinalizar o helicóptero, para botarles unha mau, pero bueno, cando chegaron ali os sanitarios, creo que xa non se puido facer nada por ele. Boas tardes, venres 17 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Os veciños do polígono do Campiño en Pontevedra metalízase para pasar outra posible mala noite de venres. Eles dan por feito que hoxe tamén haberá quedada con derrapes e ruxido de rodas, pero ollo, porque a operación Platillo da Garda Civil continúa aberta, con vixilancia polos diferentes polígonos para previr estas prácticas. Es un lugar donde se concentran normalmente los viernes grupos de chavales, normalmente jóvenes, y en algún momento de la concentración pues alguno decide realizar maniobras antirreglamentarias con sus vehículos, poniendo en riesgo pues a la circulación. Básicamente son concentraciones de chavales, como un botellón, pero en una zona que se presta para ese tipo de maniobras. Préndenlles lume a 2 vehículos nunha franxa de tempo pequena e en puntos distintos da cidade, aínda que próximos entre sí. Aconteceu esta noite pasada en Pontevedra, os 2 coches quedaron inservibles. Dende esta fin de semana ata finais de febreiro poderá cazarse o xabaril sen límite de exemplares. A Xunta acaba de declarar a emerxencia cinexética temporal en toda Galicia. O obxectivo, segundo o goberno galego, é reducir os accidentes de tráfico e os danos agrícolas que causa este animal. Dende o sector dos cazadores, pola contra, non ven xustificada a medida. E que hai zonas que se pode facer e tomar medidas porque hai exceso de xabarín, bueno, pois habrá que facelo. Pero creemos hoxe en día que se levan feito controles da especie e hai zonas que evidentemente non vemos que haxa ese exceso de xabarín no monte sobre todo. A emerxencia non está basada únicamente no tema de abundancia, sino nunha serie de variables como son os avisos por danos, a superficie afectada, a superficie tendo en conta o resto da comarca, o censo gandeiro e os accidentes de tráfico. A última hora da mañá deste venres pasaba a disposición xudicial en Ordes o detido por acoitelar no pescozo outro home na vila, un suceso que podería estar relacionado coa venda de droga en pequenas cantidades. A máis do mozo detido nun primeiro momento, outras 2 persoas arrestadas están neste momento diante da magistrada do xulgado de instrucción número 2. A vítima ingresou no hospital despois da agresión, aínda que non se teme pola súa vida. A Axencia da Unión Europea para a Cooperación Policial, a coñecida como Europol, busca un home asentado en Vigo que está investigado pola presunta violación á filla adolescente dunha amiga. A agresión sexual a menor tivo lugar en xaneiro de 2023 na cidade olívica. Supostamente, o sospeitoso abusou da confianza da nai para ter relacións non consentidas coa filla, unha nena de 14 anos. Tras ser arrestado e posto a disposición xudicial, o xuíz non decretou o seu ingreso provisional, algo que o home aproveitaría para sair do país e fuxir. Os investigadores descubriron que estivo en Marrocos e Portugal, pero polo de agora non lograron capturalo. A quen tamén segue buscando a Garda Civil é o home que este mércores protagonizou unha perigosa persecución policial en Poio, Pontevedra. Trátase dun individuo con antecedentes delictuosos e considerado polas forzas da orde como moi perigoso. Está acusado de roubar un coche e fuxir con el a toda velocidade cando uns axentes lle deron o alto. Na súa fuxida temeraria puxo en perigo outros condutores e peóns. Tanto a Garda Civil como a Policía Local da zona manteñen un operativo de rastrexo amplo para tratar de deter o fuxitivo.
Noite complicada para os bombeiros en Pontevedra. 2 coches arderon na rúa en incendios próximos e presuntamente intencionados. Pouco despois, nun garaxe próximo, outros 2 víronse afectados por outro incendio, aínda que neste caso de xeito aparentemente accidental. Sentín que chamaban a casa, mirei polo telefonillo, había unha distorsión, víase como unha especie de lapa, entón baixaba polas escaleras para ver, porque non había ninguén, pero podía ser unha broma, e ao final, ao chegar un pouco dos descansillos, vin lapas, un pouco de lume, entón voltei para atrás para coller o móvil e chamar o 112. Os veciños desta rúa Fonte da Moureira levaron un susto terrible contra as 10 da noite. Este coche ardía as portas do portal número 13. A Policía Nacional ten un sospeitoso e busca o presunto autor dun lume que todo apunta foi intencionado. Pouco antes, a escasos 100 metros de distancia de aquí, na rúa Uruguai, ardía outro vehículo en circunstancias similares. Como estaban apagando o que estaba preto da Ponte das Correntes, houbo moita sorte, chegou un primer vehículo de protección civil que intentou apagalo cos extintores. Logo tamén chegou unha patrulla da Policía Nacional que tamén, gracias a Deus, ao intentar apagar tamén co extintor que tiñan no vehículo, permitiu que as lapas non se estenderan moito. De feito, o coche que estaba detrás saiu ben. Pero os incendios non remataran aínda na noite pontevedresa. Outro suceso poñían alerta preto da medianoite os bombeiros da cidade do Lérez. Por causas que se descoñecen, un lume afectou tamén o garaxe fronte ao número 4 da rúa Alfredo García Alén. 2 vehículos quedaron completamente calcinados e o resto do aparcadoiro moi afectado polo fume. Os primeiros indicios apuntan a un suceso accidental. E así como ven nas imaxes, quedou un coche que se accidentou na estrada PO 542 en Bamio nestas últimas horas. Por causas que aínda se investigan, o vehículo saíu da vía, caeu dende unha altura de 3 metros e quedou completamente emborcado. Sucedeu preto do campo de fútbol desa zona. As 3 persoas que ian dentro do coche quedaron feridas e foron trasladadas ao Hospital do Salnés. Novo ataque mortal de avespas velutinas en Galicia, desta volta no concello coruñés de Curtis. Trátase do segundo caso semellante con resultado fatal no que vai de semana, Reyes. Sí, desta volta aconteceu o mércores pola mañá neste monte de eucaliptos próximo ao polígono de Teixeiro. Aquí a vítima de 76 anos e concelleiro de Irixoa estaba rozando co seu tractor cando sufriu a picada de varias vespas velutinas. Canda el había outra persoa que foi a que avisou de que se atopaba mal e que xa ao baixar do tractor se mareaba. Esta outra persoa, un home, foi quen alertou o 112 e ao tratarse dun monte mobilizou rapidamente un helicóptero medicalizado e tamén unha ambulancia do 061. Porén, malia a rapidez dos servizos sanitarios, ao chegar aquí xa nada puideron facer por lle salvar a vida. O ataque foi de xeito repentino cando a vítima perturbou accidentalmente un niño de avespas velutinas oculto entre a maleza. A desbrozadora debeu machacar un niño de avispas e claro, o tractor tampouco tiña cabina nin tiña nada para proteger a persoa e atacáronlle. Pasaban poucos minutos das 9 da mañá deste mércores cando a vítima sufriu o ataque das velutinas. De inmediato xa alertou o seu compañeiro que traballaba con el no monte e sen perder un intre chamou o 112. Tiña un obreiro con el e dise que lle dixo o obreiro, mira, vaite diante cortando que ahora xe vou co trator. Pero xa lle falou, chama rapidamente que me morderon as velutinas. Pero foron miles delas, según contaba o obreiro. E nada, en 20 minutos pateona. E normalmente, ao final do ciclo do niño, pois, según din, suelen facer a última apuesta suele ser de reinas, entonces serán as próximas reinas do ano que ven, entonces posiblemente por eso sean un pouco máis agresivas para defender o niño. Aconsellamos porque, a maioría de xente non sabe se é alérgica ao veneno das avispas asiáticas ou non, entonces, inda que che pique unha avispa, nos recomendamos o primeiro é ir ao ambulatorio ou ao centro médico que teñas máis cercano. É mellor estar ali por si teñen que poñerche adrenalina ou algo. Sabes, non esperar a que che dé o mareo, a que te encontres mal para acercarte ali, porque a veces non dá tempo. O falecido tiña 76 anos e era desde a Vía 6 concelleiro de Irixoa. Os que o coñecían destacan del o seu carácter afable. De toda a vida, moita amistad, unha persona buenísima, moi buena, moi buena. Eu a vítima conocía e que comprou aquí cando traballou aí en Viatano.
comprou aquí que en principio era para facer prados, pois plantou e... Este falecemento por picadas de avespas velutinas é o segundo en Galicia no que vai de semana. Prodúcese só un día despois da morte doutro veciño de 79 anos de Dozón, que tamén foi atacado por un enxame de velutinas cando rozaba maleza co seu tractor. Temos novidades no caso do supermercado pechado en Lugo por orde de sanidade ante unha suposta praga de ratos. Temos a versión da cadea de supermercados, Alejandro. Si, foi a través dunha rolda de prensa do responsable de comunicación desta liña de supermercados. Nela explicou que a denuncia interposta por un sindicato non se axustaba para nada o que despois se atoparon os técnicos de sanidade, que únicamente observaron varios excrementos no muelle de carga e tamén no almacén, e tamén observaron únicamente un roedor. Dende o primeiro momento dixo, puxose en marcha un plan de choque con control de pragas, desinfección e tamén limpeza das instalacións. Nas últimas horas, os técnicos de sanidade volveron a visitar este supermercado e xa permitiron a súa reapertura a primeira hora desta mañá. Dende o supermercado cifran as perdas en alrededor de 30.000 euros e tamén denuncian un importante dano reputacional. La denuncia dice cosas como, y además lo quiero leer porque no quiero equivocarme, grave plaga de roedores, clientes que encontraron ratones en los frigoríficos de carne, trabajadores que retiran fruta por mordeduras, roedores que andan por encima de los mostradores, un nido de ratones en un par de zapatos que estaban en venta, etcétera, etcétera. Una cosa es el contenido que dice una denuncia de comisiones obreras, de un particular o de quien fuere, otra cosa es lo que registra un acta de control oficial de un organismo oficial como es la Consellería de Sanidad de la Xunta de Galicia. Nada de lo que recoge ese acta tiene que ver o hace mención a lo que recoge la denuncia. Exigir que se adjunten esas pruebas si verdaderamente existen, porque a día de hoy nadie las ha visto, que justifiquen todo ese contenido de la demanda, y nuestros servicios legales emprenderán las acciones que ellos consideren pertinentes, sobre todo por esa cotización del daño económico, pero también del perjuicio que está suponiendo sobre la marca de Family Cash. Y muchos de estos vecinos que han venido aquí a las puertas de Family Cash nos han trasladado su apoyo. Muchos de ellos clientes habituales, que además nos han manifestado que todo ese contenido que han leído en los medios de comunicación referente efectivamente a esa denuncia, a esa demanda, en ningún caso lo han percibido. Medra a preocupación entre as empresas do polígono industrial de Carballo polos continuos cortes de luz que veñen sufrindo nos últimos meses. A maior parte nas fins de semana, o que fai pensar os afectados que poderían ser intervencións programadas que en moitos casos están a ocasionar perdas económicas importantes. Pensen por un momento o que pode supoñer para unha empresa totalmente automatizada como esta de fabricación de plásticos quedarse en suministración eléctrica, aínda que só sexa un par de minutos. Sobre uns 15.000 euros cada unha das paradas, aproximadamente, entre material que hai que quitar todo o material. Eso sempre cando o apagón se saillado, pero se o problema é recurrente e afecta a todo un parque empresarial. Este tipo de cortes sin previo aviso, pues evidentemente afectan directamente pues tanto a lo que es el funcionamiento de la maquinaria como de equipos informáticos, y en algunos casos, bueno, pues estos daños ascienden a los 150.000 euros, que bueno, que ya es una cifra bastante significativa, vaya. Nos últimos meses isto é o que está a suceder neste polígono de Carballo, formado por máis de 270 empresas. Dende agosto xa suman máis de 10 cortes, e a maioría nas fins de semana. Sempre festivos, fins de semana, horas intempestivas, bueno, aínda así, durante o día, ás veces tamén pasa durante, non sei, unha mañán ou tal. Aquí hay muchas empresas que trabajan los 365 días del año, las 24 horas del día. Entonces, bueno, aunque estos cortes se hayan producido en fin de semana, sí que está teniendo un impacto importante en el polígono. Din que os cortes son sen previo aviso. Xa se puseron en contacto coa compañía distribuidora para coñecer as causas, pero aínda non obtiveron resposta. Aínda que se ha reclamado, aínda que hemos posto denuncias aos suministradores, aínda a día de hoxe, aínda non nos han contestado. Polo momento van a esperar, pero os afectados non desbotan recorrer á vía legal para evitar perdas maiores. Mañá sábado entra en vigor unha nova emerxencia cinexética polo xalbaril que permitirá a caza libre destes animais durante 4 meses. Aplicarase en 254 concellos, preto do 85% do territorio galego. Exclúe os tecores máis afectados polos incendios, concretamente o concello ourensán de Petín.
É a quinta emerxencia cinexética que declara a Xunta polo Xovaril desde 2019. Abrangue algo menos do 85% do territorio galego, 38 comarcas das 4 provincias, e deixa fora o concello ourensán de Petín polos incendios. Solo Petín porque xusto os tecores e zonas libres onde se pudera cazar quedaron arrasados por o lume, porque temos que ter en conta que a raíz desta vaga de lumes tense en conta unha superficie mínima de 15 hectáreas ou de 500 hectáreas nos tecores para que se poida cazar. A declaración de emerxencia cinexética baséase nos avisos por danos ocasionados polos xabarís, que se multiplicaron por 4 desde a primeira declaración. A primeira declaración pasamos de 1.429 a 4.200, pasa de 4.200 neste momento. Os avisos por danos, a superficie afectada, a superficie tendo en conta o resto da comarca, o censo gandeiro e os accidentes de tráfico. Segundo os datos da Dirección Xeral de Tráfico, o número de accidentes con xabarís implicados ascende este ano en Galicia a 3.269 e quedan os que adoitan ser os peores meses. Son máis problemáticos porque hai menos luz e polo tanto os animais irrumpen antes nas vías. A última hora do día, claro, non hai luz desde as mellor as 6, 7 da tarde e estes meses son delicados. Trátase dunha emerxencia de carácter temporal ata finais de febreiro que habilita a caza libre do xabaril todos os días da semana, unha medida que a Federación Galega de Caza non comparte. E que hai zonas que se pode facer e tomar medidas porque hai exceso de xabarín, bueno, pois habrá que facelo. Pero creemos hoxe en día que se levan feito controles da especie e hai zonas que evidentemente non vemos que haxa ese exceso de xabarín no monte sobre todo. Con respecto ás áreas urbanas, a Xunta está testando novos elementos disuasorios. Se pasaron estes días por Dozón, xa saberán que mañá hai boda. E se non pasaron, a non saber hoxe no Galicia Noticias, porque poucos avisos máis chamativos e vistosos dun enlace matrimonial debe haber ca este. De seguida, lle lo amosamos. Viaxen agora canda nós ao século XVI a bordo do galeón Andalucía, unha réplica dos que facían a ruta da seda moi semellante aos que están afundidos na ría de Vigo. Precisamente en Vigo pódense visitar estes días ata o vindeiro domingo. Nun galeón como este viña de Asia a seda, o tabaco, o café ou as especias desde o século XVI. Tamén é moi semellante aos que chegaron de América e quedaron baixo a ría. Si son galeones, seguramente sean muy parecidos. La cosa está en que hubo ciertas modificaciones para los galeones de Manila para prepararles para el Océano Pacífico. Estamos hablando de nimiedades, o sea, una mayor longitud, quizá modificar un pouco la integridade estructural del casco. A bordo hai voluntarios, mariños de prácticas e tamén profesionais contratados. Procedente de Gales e de Liverpool, o barco de 55 metros de eslora e 7 velas de case 1000 metros está a xerar grande expectación no peirao vigués entre profesionais e profanos. Prefiro os barcos de vela e os arrastreros. É moi bo barco, é un barco bonito, é xeitoso. Para o que é? Que máis te gustou? Que está feito de madeira. Me animé porque realmente me parece un barco especial, me parece una causa súper bonita poder apoyarlos por la entrada, entonces bueno, pues ya que es algo único, pues realmente es por eso que he venido. Es lo más bonito que yo he visto. Esto no se parece nada al barco de Colón. 19 persoas percorren o mundo a bordo nunha experiencia dura pero estimulante á vez. Entrar en puertos como Liverpool o Ámsterdam o Bremerhaven que estuvimos este año, pues todo eso también ayuda un poco a que se haga más ameno el pasar tanto tiempo fuera de casa. A cámara de oficiais, a cuberta de artillería e a adega do barco son algunhas das estancias que poden ver os que visiten este galeón, que é un verdadeiro museo flotante. Como lles dicíamos, se pasaron por Dozón estes días, de seguro que non lles pasaron desapercibidos o pé da estrada uns rolos de palla moi especiais. Vestilos de noivos foi a idea orixinal que tiveron os amigos dos futuros esposos para anunciar a boda. A un día do enlace estivemos ali para saber un pouquiño máis deste tan curioso anuncio.
Curioso porque onde vai que quedaron atrás os convites e anuncios convencionais. Curioso, sí, porque desta volta o anuncio non está só nunha saba branca. Está nada máis e nada menos que en pacas de palla. Unha idea moi orixinal da que se fala e non pouco no lugar. Cousa divertida que lle fixeron aí aos novios. Para a xente ir a velos e a sacarlle fotos. É unha cousa diferente. Tamén, gustalle moito xente. Cando ven eso, para aí, ai, vai a bermuda, non sei que sí. Bonito. E os rolos é moi bonito. É a nosa tradición. Eu supoño que foi a xente nova. Toda xente nova que é o normal. Pois moitos deses amigos que argallaron a idea pasarán por este salón de peiteado. Entre eles, Diego, o mesmísimo noivo, quedará igual de guapo que no rolo. Moi guapo. E xa é moi guapo, para que despois a noiva o tope espectacular. A María, a noiva, cazámola en Lalín, noutro salón de peiteado. Preguntámoslle pola súa versión en pacas de herba. Unha idea maravillosa. Topámonos un día pola mañá e a verdade é que me fixo ilusión. Sabes que nos fixo? Sí, os amigos, miña irmán, meu cuñado, primos, xa saliu no tempo da televisión de Galicia tamén, sacarémolos dali e levarémolos para as vaquiñas. Pero antes de que marchen, selado xa o amor en rolos de palla, toca mañá facelo na igrexa. Este mediodía saíron á venda os abonos de 3 días pro Son do Camiño, con colas virtuais de 20.000 persoas. O festival, que se celebra cada ano no Monte do Gozo, ten confirmados como cabezas de cartel a 2 artistas de categoría mundial, Katy Perry e Linkin Park. O evento será dentro de 8 meses e as entradas máis baratas xa voaron. Van ver de seguido como viviron o proceso de compra os nosos compañeiros de redes. Xa son case as 12 da mañá, estamos a menos dun minuto para entrar na cola virtual para conseguir as entradas do Son do Camiño. Saen a venda dende os 89 euros. A ver que tramo conseguimos pillar. 19.870. Xa vedes a expectación que hai porque de momento hai 2 cabezas de cartel anunciados, Katy Perry por un lado e Linkin Park polo outro, o sea, 2 artistas completamente top. Dame tempo a botar unha cesta e todo. Ui, Xantei. Só quedan as de 147 e 157. De momento, o presuposto non me dá. Vou ter que forrar un pouquiño máis a ver como fago para compralas. Bueno, quedan aquí unhas de 30 euros. Bueno, para menores de 9 anos. A min valen. E seguindo con música, damos conta agora dun roubo que acabou con agradecementos. O músico Abraham Cupeiro recuperou nunha tenda de segunda man unha gaita que lle subtraeran en Murcia a principios de mes. Cupeiro, especializado na recuperación de sons e instrumentos antigos, agradece nas redes sociais a axuda e a mobilización social que lle permitiu atopar a súa gaita. O luthier lucense sufriu o roubo de varios exemplares cando estaba de xira artística, o que obrigou a pedir prestada unha gaita para o seu seguinte recital en Valencia. Este sábado, Cupeiro vai presentar o seu espectáculo Resoando no pasado no Pazo Emilia Pardo Bazán de Sanxenxo. Trátase dun concerto didáctico que permite ao espectador realizar unha viaxe pola historia a través da súa colección de instrumentos milenarios. Son comuneiros de Trabanca Badiña, en Vilagarcía, sinalan o lugar onde instalaran un merendeiro con mesas e bancos de pedra financiado coa venda de madeira. Un espazo de lecer público para gozar da natureza do que alguén decidiu apropiarse. Así lles falamos deste roubo aquí no Galicia Noticias. Víano en titulares. Os veciños do polígono do Campiño mentalízanse para pasar outra mala noite de venres. Dan por feito que hoxe tamén haberá quedada con derrapes e ruixido de rodas, pero ollo, porque pode que os participantes nas carreiras ilegais non vayan estar sós. Viernes tras viernes, esas mismas películas. Películas de manobras imposibles que se repiten cada venres no polígono do Campiño, en Pontevedra. Concentración donde van por hábito y en algún momento de la concentración pues alguno decide realizar maniobras antirreglamentarias, un botellón pero en una zona que se presta para ese tipo de maniobras. Botellón que tamén o hai pero cargado da adrenalina dos derrapes, da competición e da temeridade ao volante.
son normalmente gente joven, hay alguna vieja gloria por ahí, las aceras están repletas de público e cualquier fallo pode ser tremendo. As carreiras do Campiño son un clásico, relaxarase no verán despois dun forte operativo policial con case 100 de denuncias, pero volveron co outono. A última fin de semana puido haber unha desgraza. Los vehículos tienen un siniestro, colisionan entre ellos y uno se desplaza hacia una farola que también la derriba y debajo de la farola pues había 6 o 7 personas que si no la para un árbol sobre la que cae la farola pues hubiera sido un desastre. Hai 2 persoas identificadas grazas ás redes sociais. Curiosamente, en xeral é xente que mima o coche como se fose un tesouro. Coches vellos nos que meten cartos para poder petardear, correr e queimar roda. Cogen sus vehículos, que normalmente no son coches nuevos, y los tienen preparados por ellos mismos. Son reprogramacións específicas para carreiras distintas das que busca o usuario habitual. A diferencia entre unha reprogramación que se fai a nivel usuario final ou unha preparación para carreiras é que a de carreiras se toca moitísimo o motor. Se toca desde a admisión, desde as válvulas, o cigüeñal, se toca a línea de escape desde os colectores hacia atrás, se cambian as válvulas con máis recorrido, máis amplio, máis grandes. A operación Platillo da Garda Civil segue aberta con vixilancia polos diferentes polígonos. Son muchos polígonos, son muchas carreteras, pero sí que tenemos un operativo específico para eso. Estamos siempre. É venres, quen avisa non é traidor. Non moi lonxe, en Marín desesperan os que teñen que levar os nenos ao colexio de Sequelo. Levan máis de 2 anos padecendo as obras na contorna do centro e denuncian que cada día fan unha xincana entre máquinas, gavias e cascallos para acceder á escola. Hai obras na estrada que conduce ao centro, diante da porta principal e tamén pola parte traseira. As familias queixanse das complicacións que teñen para acceder á escola de Sequelo. A hora de la entrada están bajando los tractores, moviendo las piedras. A ver, los niños son niños y al final van saltando, van corriendo. Ya todo lo que hai de grúas, excavadoras, allí, aquí. Isto sempre cheo de maquinaria e traballadores, os nenos asómanse e hai que collelos para que non caian por aquí. Todo comezou hai algo máis de 2 anos coas obras de saneamento do río. Daquela pechou a senda peonil que chegaba ao centro e logo eliminaron a pasarela de madeira que o rodeaba. Para chegar da entrada dos pequenos á de primaria teñen que ir pola rúa, con tráfico e tamén hai obras. Tiñámonos que meter na carretera con críos pequenos, no meu caso de 2 e 4 aniños, a carretera con moito tráfico. Túvose que poñer o que está aquí na porta no medio da carretera. E eu pasando os nenos pequenos para que puderan pasar, porque tiñamos que baixar da acera, pasar por aquí para poder pasar para o colegio. O caso é que están sitiados polas obras. A sensación que temos é de que se empezan moitas obras, pero non se van acabando. Entonces isto o que suma é problemas de accesibilidade continuos. Tampouco puedes pasear ni salir como quieres, porque tienes que andar saltando zanjas o pisando ladrillos que están levantados. Os veciños da contorna tamén se queixan. A moitos a obra levoulles o peche da casa e agora teñen un valado provisional que xa deu algún susto. Quedar isto aberto así, entraron hasta arriba e arriba daquela temos que poñer alarma e reforzar a seguridade porque nos entraron hasta dentro, nos levaron ferramentas, nos levaron mercancía, en fin, un desastre. Decidiron mobilizarse para pedir solucións. Enviamos escrito a todas partes, a todas as administracións que teñan responsabilidade nesta obra que nos dean un prazo de execución ou unha resposta clara. E mentres duren as obras, piden que habiliten un paso seguro para atravesar a zona. Esta fin de semana unha borrasca porá fin o verán galego, o domingo caerán as temperaturas e teremos chuvias xeneralizadas. Os galegos aproveitan aínda para gozar dun venres olleiro, malia desexar que remate tamén a seca. A extensión do verán meteorolóxico ten os días contados, o anticiclón vaise retirar para dar paso a un tren de borrascas que nos devolverán o outono. Custa despedirse do sol, pero as chuvias son benvidas para paliar a seca. Este año moi bien, pero tamén hai mucha sequía. Que non llueve? A ver, agora. É que a auga fai moita falta, que está todo seco, sobre todo por onde somos nós. Bueno, pois o que hai. Ten que chover algo tamén. Levamos moito tempo sin chover. O bon tempo nunca cansa, non? Pero bueno,
chega un momento que hai, o sea, necesitas auga tamén e un pouco de frío, porque, sobre todo para descansar. Este venres aínda manda o anticiclón e en Lugo aproveitan para gozar e facer deporte polo cinto verde ás beiras do Miño. Dar un paseo porque, polo visto, o fin de semana presentase un pouco diferente, entonces aproveitando os últimos días de sol. E nós estamos disfrutando do balneario e do paisaje e de todo, do tempo, vamos. Despois ya tenemos que estar cerradas, porque ya non se pasea. Mañá sábado será un día de transición no que xa pola noite chegarán as primeiras chuvias á franxa atlántica. Nos vindeiros 10 días entraremos nun tempo máis típico desta época, sen facer frío aínda, pero sí cunha corrección xa importante das temperaturas e con chuvias que irán aparecendo de xeito intermitente. Compre facelo o tradicional cambio de armario, muda as prendas lixeiras polas de abrigo. Que nós xe viñamos con roupa de verano e de inverno, porque xa en Lugo fai frío, pero por lo que vemos, máis de verano que de inverno, a verdad que sí. O paraguas non nos quitamos da maleta. Vou facer o cambio de armario todavía o fin de semana, porque todavía fai calor, pero ahora, como co cambio do tempo, pois necesitaría cambiar un pouco todo. Aproveitando de corto, despois a partir do domingo, pues habrá que puñerse de largo. e con chubasqueiro, pero bueno, hai que sair igual. A vindeira semana afianzarase o outono con temperaturas propias da estación e elevada probabilidade de chuvias. A arte nas rúas de Lugo congrega cada vez máis xente, tanto é así que en cada paseo guiado con esta temática están a participar alrededor de medio cento de persoas. Foi o caso dunha ruta especial que contou coa presenza de algúns dos autores máis destacados da arte urbana na cidade amurallada. Cuns 500 murais clasificados, Lugo figura entre as cidades con máis exemplos de arte urbana en todo o mundo. A creación artística nas rúas converteuse, por tanto, nun importante activo turístico, como dan conta os paseos guiados polas obras. Neles adoitan participar alrededor de medio cento de asistentes con xente tanto foránea como da propia urbe. Como no tenemos mucha idea de qué va, vemos los murales, lo vemos en las calles, pero no sabemos de qué se trata y queremos descubrirlo. Porque al final tú lo ves así abstracto y no dices nada, pero cuando lo conoces en el fondo es muy interesante. Penso que estos paseos están moi ben para eso mismo, para coñecer máis o que é o arte urbano. Co gallo do 10º aniversario da súa actividade, o guía Guido Álvarez Parga organizou un paseo especial polo Lugo menos coñecido a través da arte nas rúas. A ruta, de 3 horas de duración, contou coa presenza e coas explicacións dun nutrido grupo de artistas lucenses como Rubén Paz ou Mano Pallín, o creador da Copora. Este tipo de iniciativas que se están dando aquí en Lugo, en este caso da mao de Guido, eu considero que están moi ben porque ao final están acercando a todo o público este tipo de arte urbano que nós estamos facendo, que a xente pois pode entender e comprender e ver aos artistas que o fan. A través das redes sociales sí que nos dan feedback, a xente pois opina sobre os murales e tal, pero velo coa xente en directo, poder transmitirlles o que ti queres no momento, pois está moi guai, unha cousa que nos encanta. Dentro das miñas actividades nunca se xuntaron tantos artistas, tanto urbanos como de outras disciplinas. Vai haber alrededor de 10 artistas urbanos de Lugo, que xa sabedes que estamos nun momento moi doce en canto a número de artistas, en canto a premios internacionais. O público asistente tamén tivo ocasión de ver un artista urbano traballar ao vivo. Tratábase dunha encarga particular o muralista Marcos Pereira, do colectivo Concepto Circo. Que mellor que estar en sitio pintando e ademais interactúas un pouco coa xente, hai xente que che pregunta, que ten inquietudes, compartes un pouco a túa experiencia con eles, é genial para todos. A iniciativa xerou interese de artistas doutras disciplinas como a pintora Noa Persán ou o escultor Xoán Vila, que tamén se sumaron a esta ruta guiada polas rúas dunha cidade que desborda arte. Comuneiros de Trabanca Badiña en Vilagarcía denuncian o roubo de varios elementos da área recreativa que eles mesmos construíron cos cartos obtidos da venda de madeira. Falan dunha acción planificada en a que deberon participar varias persoas. Os ladróns desmantelaron por completo este merendeiro levando ata 4 mesas e bancos de pedra de arredor de 1000 kilos cada un. O último día, previo aos roubos, directivos da comunidade de Montes xa sospeitaban que algo así estaba a piques de suceder, xa que atoparon pegadas sospeitosas no lugar e madeiras estragadas. Tan só 2 días despois, os ladróns levaron nalgún vehículo todo ese material. Son as mesas de pedra cos seus bancos de moitos kilos, tomadas en hormigón e bueno, e unhas mesas que valeu unha pasta, que estaban facendo aquí unha función na área recreativa e non as leva calquera.
Isto foi pensado, premeditado, nocturnidade, alevosía e todo o demais. Isto non o leva calquera. Isto é de que o fixo ou os que o fixeron foi con conciencia plena do que estaban facendo e para o que estaban facendo. Ademais do importante valor económico e as perdas ocasionadas aos comuneiros, está tamén a parte sentimental e persoal de frustración pola agresión aos bens comuns de toda a veciñanza. O monte veciñal, o monte comunal ten un sentido e o monte ten un espacio de libertad e debería ser un espacio de libertad. A veces se nos fala de cámaras, de non sei que, o monte ten que ser un espacio de libertad natural e que mellor que a naturaleza para isto. E que haya este tipo así de agresión xa non é só o que leven, o que poidan levar, que aos veciños, claro, todo é valor e moi valorable, pero si é o que significa en sí o monte veciñal. A Policía Nacional investiga xa a denuncia interposta polos abogados da comunidade de Montes de Trabanca, Badiñas e busca os responsables sospeitosos deste roubo na contorna máis próxima a esta zona de Vilagarcía. Pois no Galicia Noticias comezamos xa a fin de semana. Os de Telexornal aínda non, así que quedan agora con Antía Araújo. Gracias e moi boa tarde.